A Asociación de Comerciantes e Empresarios de Chantada facía entrega esta tarde dos últimos premios dos sorteos da campaña de Nadal. Durante estas datas, o colectivo repartiu entre os clientes do comercio chantadino 16 cestas de Nadal e 2 vales para consumir nestes establecementos, un de 1.000 euros e outro de 600. O presidente da asociación, Eduardo Rojina, facía entrega destes agasallos que premian as compras en Chantada co obxectivo de incentivar o consumo nos negocios do municipio. A campaña prolongouse dende o 5 de decembro ata o 5 de xaneiro e, na opinión dos seus responsables, obtivo este ano unha resposta maior que noutras edicións. Nos vindeiros días desvelaránse tamén os gañadores do concurso de decoración de pinos navideños no que participaron varios establecementos. Pola súa parte, os clientes premiados con vales para consumir no comercio chantadino agradeceron esta iniciativa e amósanse partidarios deste tipo de campañas e máis aínda en tempos de crise. A iniciativa pareceme pues extraordinaria, non? Xa non só por haber sido agraciada, sino de sempre tratei de impulsar así nas redes sociais e tal o tema de consumo no teu povo, non? Porque ademais ca que está caendo, creo que é importantísimo axudar os veciños, os negocios pois dos veciños, non? Deixar os cartos na casa. Entón, pois eso, pareceme perfecto. Se encima, pois ten premio e tal, pois xa ríndome. Estou mirando aquí a lista que me acaban de entregar de onde podo gastar este valioso premio. E bueno, ainda mirarei e tal. Moi importante que vai quedar por aquí outra vez. Ah, sí, por suposto, vamos. Pues me parece estupendo todo o que supoña incentivar o consumo no povo. Penso que o consumo local solo ten ventaxas de todo tipo. E, bueno, cualquier iniciativa que se faga en este sentido me parece genial. Mentras o podan seguir facendo, que coa que está caendo non sei, pois, se lles vai dar para repetirlo moitos anos, pero me parece estupendo, claro.